Angustias. Ai, Angustias. Angustias. Dígame, mamá. Alabado sea Dios. Mira, vai onde a veciña, que che dea un pouco formento, que temos que amasar. E máis que che dea 2 presas de sal gorda e unha saba ben limpiña para poñer no cesto da masa, para tapar a masa. Eu mentre vou preparando a auga para amasar. Vou, mamá, vou. Ai, veñen as veciñas. Ai, Xesús, meus cadrís. Como me dói o meu lombo. Ai, Dios mío, que dolor teño. Hola, María. Que dolor. Canto che me dói o lombo, miña Dói-te o filha? lombo. A ti dói-te sempre, dói-te o lombo, dói-te o Dói, lombo. dói. O que che dói a ti é a preguiça. A oíches? Tamén che me dói o lombo. É para onde mandache a rapaza. Buscar un pouco formento que temos que cocer, que non temos que amasar, que non temos pan. Pero será posible que sempre che esqueces de deixar o lévado? Esquéceme que queres que fa. Esquéceche sempre. Bueno, Andas por ali e por acolá e nunca deixas o formento. bueno. Oiches, a ti xa non che pido nada porque sei que non me deixas. É que xa non te o deixo. Acórdate ti que ela que coces e tes que deixar. Por que teño que deixar o Por teu iso formento? vou onde as veciñas que gracias a Deus deixamo. Anda, que logo se anda cansar, a máis enfadarse de ti. de Non tanto cansa a pedir. muller non, porque éche boa xente. Cansa a muller, cansa, Oiches, dunha vez cansase. o que me podías deixar ti era unha pineira. Non ves? A pineira a fariña porque a miña rompeu. Non che rompeu, coño, é que xa non a tiñas. Tiña tal, muller, tiña Non tal. tiñas muller, non. Bueno, Andas, rompeume. rompeuche. É que che rompeu se nunca coces nin nada, que non tens máis que preguitar nunha Oiches, masa. eu estou moi mal. Estarás mal, estarás. Estou adoecida. Xa vexo, E necesita axuda. xa vexo que estás Se así. isto veras como a min. Ai, válgame Dios, ti xa eras moza, xa se doían os cadrís. Xa andaba sempre, ai, meus cadrís, ai, como dan os cadrís. E sabes cando non che doían os cadrís? E cando? Cando vías un mozo, coño, daquelas, levantabaste de súpeto e correndo da cara el. Porque daquelas aguantaba mellor a dor. Aguantabas mellor. Sí. E agora, non che don, o que che dói é a preguiza que tes. Estás sempre sentada, igual con a burra pausona. Necesita axuda, eu. Esperan que necesites axuda, e se é para non cargar a rapaza como a cargas. Vai aquí e vai acolá, unha cousa é que che axude e outra cousa é que che tiña que facer el o traballo todo. Bueno. Sí. Ti sabes como faz ti? É como? Como o xastre co mellón. Xastre como yo. Sí, igualito, faz igual. Era un xastre que andaba cosendo por aí, iba polas portas, e foi coser a unha casa, e deronlle o almorzo. E cando acabou de almorzar, dixo, agora se me deran o xantari. Despois rendía máis a coser. Pois moi ben, deronlle o xantari. E xantou. E o que xantou, dixo, agora se me dan a cena, coso toda a noite. E deronlle a cena. E sabe o que fixo? O que acabou de cenar, dixo, desde que se cena, non se traballa, e vou para a miña casa, e ti faz igual que el. Ti És unha perguiceira. Ti moito falas, pero algo has de vir coller sin permiso. Oiches, faz como o pequeno da confesión. Enredas, e cando un non se dá cuenta, cóllelo. Foi como o pequeno que se foi confesar. Mentre estaba confesando, mal que puido, foille metendo a man ao cura no peto e rouboulle o reloxo. Cando acabou de dicir os pecados que tiña, preguntoulle o cura, e ti roubaches algo? Sí, roubei un reloxo. Pois tens que lle devolver ao dono, dixolle o cura. E dixo ele, pois toma logo. Non, tens que lle devolver ao dono dele. Ben, pois toma vostede. Pero o cura non lle quixo. E así que o rapaz dixolle, bueno, está ben, pero non lle conta ninguén. Non teñas medo que me condeno. Bueno, o pequeno marchou, e o cura que acabou de confesar a xente toda, saíron para fora, e quixo mirar a hora que era, e faltaballe o reloxo. Entonces acordouse do que lle deixaron ao pequeno na confesión. E empezou a berrar. Ti rapaz, ven acó. E o pequeno contestáballe, cale, señor cura, cale que se condena. Pois ti faz igual. Encerellas todo e algo has de vir coller. A ver que é o que queres. Non quero nada que veña de ti. Están sempre, ai, meus cadrís, Pero agora, xa que te ofreces, mándame a túa filla. É para que queres que vaya? Para que vai a camiña coas vacas. Pero mandei un recado ainda non veu. Unha preguiceira igual que a mai. Angustias, que me traz?
Un xarro de agua, non me pedías un xarro de Alabados a agua. Dios. Pediche o fermento, e máis sal, e unha saba para poñer, para tapar a masa que temos que cocer. Ai, Virgen Santísima, esta como lle puxa a cabeciña ao Cosme. Esta o que lle facía falta era unha frega de ortigas ben bravas. É que me atopei ali na fonte con Cosme, empezamos a falar e a falar, e unha cousa levou a outra, empezou a facer preguntas. Preguntas? Que preguntas? E ti que andas a falar con Cosme? Preguntoume que se sabía cal era a auga máis limpa. A auga máis limpa? Si, eu dixenlle que non, entón mandoume sentar ao seu carón, e eu senteime. E contoume que na aldea de San Xa do Camiño naceron 2 xemelgos, porque enseguidiña morreron. Só deu tempo a bautizalos e a nada máis. Un deles quixo entrar no ceo antes co outro, pero tívose que amolar, porque lle pecharon as portas, non fuciños. En cambio o segundo deixaronlle pasar. E o que quixo entrar de primeiro, deronlle unha xerra como esta e dixéronlle: cando traías o xerro cheo da auga máis limpa do mundo, entón ti tamén poderás entrar no ceo. O coitadiño veu esta fonte de aquí, encheu o xerro e foi no levar, pero non valía. Foi ao regato Portalaga, encheu o xerro, foi no levar e tampouco valía. Foi a ríos e fervenzas, os mananciais máis limpos e nada, ningunha auga servía. Xa sei eu ben como continua este conto. Chegara a noite e o pequeno atopábase perdido polo monte, entón comezou a laiar. Ai de min, hoxe nacín, hoxe morrín e hoxe pecharon as portas do ceo, ai de min. Unha gabela de ladróns que pasaba por ali escoitou o lamento e dixeron. Preguntáronse de quen sería ese lamento tan doce. Entón rifáronse e tocoulle acercarse ao xefe. O xefe acercouse e díxolle: neno, por que choras? E o neno respostoulle: ai de min, hoxe nacín, hoxe morrín e hoxe pecharon as portas do ceo, ai de min. E por que che pecharon as portas do ceo? Por querer entrar diante de meu irmán. Entón aí o ladrón tamén se lamentou. Ai de min, digo eu, con todos os crimes que teño cometidos, como vou dar entrada eu logo no ceo? Ambos os dous botáronse a chorar e tanto choraron, e as vaguas foron entrando dentro do xerro que o acabaron enchendo. O neno, ao ver o xerro cheo, marchou correndo para o ceo, e ali xa lle deixaron entrar, pois aquela era a auga máis limpa do mundo. E aquí teño esta xerra, chea desa auga que me deu Cosme. Oh, tal como me falas de Cosme, non sei se te gustará. Oes, Cosme para min, que o vin o primeiro, e esa historia contou a min diante. Tranquila, muller, tranquila, que ele empezou a falar e eu puxen a orella. Pois non quero ni que poñas a orella, ni que volvas falar con el nunca máis. Moi ben. Acabou o conto. As vacas están na corte e despois moscan. Así que manda a túa filla coa miña para que vaya con ela polo monte adiante, porque os mundos da agora están moi revoltos. Deixo, muller, deixo, que penso somos veciñas. Vai buscar a vara e vai coas vacas con flora para o monte. Oiches, e non tardas tanto como cando foxe polo lévado, é? E non esquezas que Cosme é para min. Pero, Flora, deixa a Cosme. Que des que casar cun vinculeiro, que eu non che quero a Cosme. Xa che buscarei eu a ti con quen casare. Oiches, e ti xa que estás aquí, podes me vir axudar a amasar. E miña filla vai coa túa coas vacas. E ti venme axudar a amasar e eu boto aí auga, que me dan os cadris. Mira, ai, auga boto che eu. Amasarás ti. Non, Que fina és. eu boto aí auga, ti amasas. Vale, vale. Algo máis quererá tamén. E queres algo máis, ou? Non. Estou seguro que algo... Oiches, e xa que estás aquí, tráeme 2 presiñas de sal e de paso despois hai che dar un cachiño de torta. Non che digo eu que non se cansa de pedir. Pide, está sempre pedindo, és unha pidichona. Alabados a Dios. Oiches, ten cuidado ca túa filla, que está... que come algo máis, que está un pouco alelada xa. Ei ben. E ti que me tras aí, angustias? O cesto pa o pan. Alabados a E Dios. se cesto é bon para botar as castañas, e non vale para o pan. Un pama, o outro cesto máis grande, nena. Pero foi o primeiro que viño, pensei que era este. Ai, Dios mío, como che puxa a cabeciña ao Cosme, alabados a Dios. Estás igual con a cafetera. Estás igual con a cafetera. Pero como te puñeches así tanto lá polo Cosme, miña nena? Non sei. Xa lle darei unha frega de ortigas ben bravas, e a Cosme ino deitar nunha cama de toxos e silvas. Como te vexa preto delas, me atopar, Bueno, non trouxen a vara. Que fa? Sabes que? Dalle a vara que vayan as Ai, dúas non, para a vara dou. douxei eu. Ti non te preocupes pola vara que eu podo quedar sin vara. Xa xa trouxo para ti porque eu ben sabía que ti non a traías. Toma, toma. Vaite con Flora e ide para andar vacas a ver se vos despeja a cabeza. Oiches? A máis tirádevos polos pelos, aló coño polo Cosme. Venga, peligro. Oiches? Andando. E ti venme a amasar. E eu vou te chai auga. Non me dan os cadris.
Non me faz rir. Dóchemo moito longo. Pero non me faz rir, que eu non te amaso. É logo, Boto muller. chai auga, pero amasar non te Pero amaso. ti amasas. Non te Bueno, amaso. ti amasas, amasas ti auga. Non chegou a amasar como un hijo de torre. Vai, ven, vai a amasar. Vai.